Os establecementos hostaleiros dos Salnés vían na Ponte do Pilar unha boa oportunidade para dar un pequeno impulso aos seus negocios. Unhas previsións que nas últimas semanas xa non eran tan positivas dado o aumento de contagios e as restriccións. O resultado, ao final, foi mellor do agardado. Non éramos moi optimistas polo tema da pandemia, pero ao final parece que a xente se animou e saíu á rúa. Tuvemos bo tempo, tuvemos unhas boas datas para esta ponte e non, bueno, non, o resultado creo que foi positivo a todos os niveis. Non foi o de outros anos, pero estuvo ben. As restriccións non impediron que se achegasen aos Salnés visitantes de toda Galicia e de fora da comunidade. Bueno, por suposto que a xente que de aquí saliu e demais, e si se veu algo de fora, non? Sabemos que, bueno, co tema de restricción, sobre todo en Madrid, que son pois moita xente da que sae de ali cando chegan estas datas, estaban restringidos, pero aínda así, bueno, xente de fora sí que se veu, non moita, pero sí que se veu. Dende o sector sinalan que as restriccións e o medo afectan a baixada de clientes. Bueno, a nós, sobre todo, aos locais pequenos como o meu, o tema do aforo está se notando moito, a xente, eu penso que tamén está tendo un poquinho de medo a salir aos locais, ao interior dos locais, que prefire estar nas terrazas e demais, e claro, aquí dependemos moito de que o tempo nos permita estar na terraza. Dentro do sector hostaleiro, a situación é especialmente preocupante no ocio nocturno. Moitos locais están pendentes dos datos sanitarios para volver a abrir os seus negocios. Outros xa anunciaron o peche definitivo. Sí, bueno, nos dentro do noso sector, os máis tocados, que o que están realmente sufrindo ahora moitísimo aínda, son os da noite, os locais de noite, e logo nos, bueno, pues temos esas restriccións de aforo e de horario, que sí, que nos limitan un pouquiño, pero non temos tanto problema. Pero sí, o sector, sobre todo da noite, está moi, moi, moi ferido. Está moi ferido, esperemos que non seña unha ferida de morte. Dende o sector sinalan que todas as axudas das administracións son necesarias, pero o máis importante é que se axude a quen máis o necesita. Tentar, sobre todo, aupar aos que están máis abaixo. Sabes, hai xente que aguanta máis, hai xente que aguanta menos a situación, e intentar, bueno, pois, tirar dos que están máis atrás, non? Sempre a intentar cohesionar ese pelotón e chegar todos ao mismo punto á vez, sin que quede ninguén atrás. Os hostaleiros tamén sinalan que a mellora da situación non depende só das administracións, senón de toda a veciñanza. E para que ninguén quede atrás, é necesario que entre todos apoiemos os negocios locais mediante un consumo de proximidade.